Estou medindo a temperatura corporal. Estou observando que teño 36 grados centígrados. Pero que significa isto? A temperatura tenche moita amiga. É unha medida do rápido que se moven as partículas que forman unha sustancia. Canto máis rápido se moven, maior temperatura ten ese corpo. Sí, as partículas dos corpos, incluídas as nosas, móvense, máis ben vibran. Isto sí que o sabes. O termómetro é un instrumento que empregamos para medir a temperatura. Ata hai pouco, utilizábanse os termómetros de mercurio, como este. Xa sabedes, o mercurio, ese metal líquido a temperatura ambiente. Empregábase moito debido á súa capacidade de dilatación. Cando aumenta a temperatura, expándese ao longo do tubo de vidro que o contén. Pero este tipo de termómetro foron prohibidos. E sabes por qué? Pois porque os gases de mercurio son tóxicos, moi tóxicos. Actualmente, soense empregar como termómetros de laboratorio os de alcohol tinguido, xa que se pon un colorante para velo mellor. Este que vos usamos aquí é un termómetro eléctrico. Cada vez son máis utilizados para medir a temperatura. Ao porse en contacto coa mostra que queremos medir, mediante un proceso de transferencia de calor, adquire a mesma temperatura. Dentro ten unha resistencia interna que, ao cambiar de temperatura, cambia tamén o seu valor. Medindo este cambio de resistencia, podemos saber o valor da temperatura. Fixadevos nestoutro, ata hai un termómetro que mide a temperatura dun corpo sen tocarlle. Todos os corpos, polo mero feito de ter unha determinada temperatura, incluso as persoas, ou este gato ou este can que temos aquí na imaxe, emitimos unha radiación electromagnética. Esta radiación é diferente dependendo da temperatura. Así, medindo esta radiación, podemos coñecer a temperatura.